O número de cirurxías estéticas non deixa de medrar. En España son máis de 200.000 as intervencións que se realizan deste tipo e cada vez son máis persoas novas as que recorren a estas operacións. A cirurxía estética gaña cada vez máis protagonismo na sociedade. Na última década, este tipo de operacións aumentou un 215%, unha cifra que, lonxe de diminuír, vai cada vez a máis. Unha tendencia que afecta, sobre todo, á xente nova. Na rúa moitas persoas coinciden en que existe unha maior presión por cumprir cos canons de beleza. Aseguran que a situación cambiou moito respecto a anos atrás. Por supuesto, hay mucho más. La gente se cuida mucho más ahora, mucho más que antes. ¿Y por qué lo crees? Le da más importancia para poder verse mejor y sobre todo para, pues, digamos, ligar con otras personas. Vale, lo vamos a decir así, ligar. Eu penso porque miro para unhas que están un pouco rellenas e xa din, bueno, está a comer moito ou pásase. Desde luego. ¿Y por qué lo piensas? Bueno, por todo el entorno, la publicidad, las redes sociales, la televisión, el cine, la música, bueno, todo te acribilla, ¿no?, imágenes. Sobre as intervencións estéticas, as opinións están divididas. Hai quen defende que recorrer á cirurxía é unha decisión persoal e que pode ser positiva cando axuda a mellorar o benestar psicolóxico. Outras, pola contra, consideran que este recurso está demasiado normalizado e que o seu auxe resulta preocupante. Yo lo veo bien, sobre todo pues si lo ve para no tener pues traumas y psicológicamente que estar bien, pues yo lo veo perfecto. A xente xoven gústalle manterse, entonces recurre ao que sea, non lle importa. Eso é o malo. Bueno, supongo que tiene que ver con la inseguridad, con la presión del entorno. Bueno, supongo que es eso. Yo, como no lo haría, no lo acabo de comprender. No que si hai consenso é no papel das redes sociais. Consideran que os medios e a exposición constante á imaxe persoal fan que cada vez máis xente sinta a necesidade de cambiar o seu aspecto. Sí, mucho, sobre todo la gente joven. La gente mayor no. La gente joven mucho, mucho, porque ve TikTok, están viendo cosas, ven a otro, ven a otro, y se fijan mucho, es así. Gústalle moito ás rapazas, gústalle moito que digan o corpo, velas. Entonces, por eso se botan a eso. En las redes sociales los jóvenes se exponen y no solo se exponen gráficamente, sino que tienen una interacción también escrita, ¿no? Hay un lenguaje ahí en la que la gente te puede dar un like, un dislike, te puede escribir, estás gordo, estás feo, estás guapo, eres sexy, o una serie de calificativos que además estás como en vitrina, estás completamente expuesto, ¿no? Esto lo puede ver cualquiera, lo puede ver desde tu primo hasta tu compañero del cole cuando tenías 3 años, ¿no? No hay grupos estancos como ocurría hace 20, 30 años, sino que ahora todo es un mismo grupo en el que quedas completamente, bueno, esto, ventilado, por así decirlo, ¿no? Algúns cidadáns mesmo reclaman medidas para limitar o impacto destes contidos nos menores e evitar que a presión estética siga aumentando. Espero que se ponga alguna medida legal para que los menores no puedan verse, bueno, pues expuestos a estos riesgos, y porque si no, desde luego, puede ir a peor. Un debate que vai máis alá da estética e que pon sobre a mesa cuestións como a saúde mental, a influencia das redes sociais e a necesidade de protexer ás novas xeracións fronte á presión por encaixar nuns modelos de beleza cada vez máis exixentes.